A terraza de Martín Kodax volverá a ser o mellor escenario para a maridaxe entre o albariño e a fusión musical. Por sexto ano no mes de xullo arrincarán os xoves de Kodax, un ciclo que medra ano tras ano. É a sexta edición, o ciclo non fai máis que crecer, estamos tremendamente felices porque todos os anos a calidade deste ciclo creo que é fantástica, que non ten ningún tipo de dúbida, que sempre intentamos ir enriquecendo sobre todo a base da fusión, non? Todos os xoves de xullo e agosto a partir das 8:30 da tarde terán a súa propia banda sonora, artistas galegos que moitas veces se fusionan con outros grandes nomes do panorama nacional. É o caso de Silvia Pérez e Uxía, que este ano abren o ciclo o día 6 de xullo. Quen non a coñeza, eu invito a que coñeza a voz extraordinaria de Silvia e camaleónica. Agora acaba de presentar un disco que se chama Vestida de Nit, que é un disco precioso cun quinteto de corda. Eu estou preparando un disco novo tamén, que é sobre poemas de Novoneira, algo caerá tamén desa historia, e bueno, non digo nada máis porque en realidade iso xurdirá. E algunha sorpresiña que se deixe caer. Os xoves do mes de xullo soarán a Cristina Pato e Boiza, Miguel Lamas, Elín Cortés e Anastasia Surker. A banda de Balbina, Rosario La Tremendita e a Berrábade, os amigos dos músicos Alba Molina e Marcos Teira e Budiño, Javier Limón e Luis Caracol poñerán a música ao mes de agosto. Proxectos galegos especiais diferentes que están no escenario por si solos e tamén outros proxectos que xurxen única e exclusivamente a raíz deste proxecto que despois moitas veces acaban convertíndose en verdaderas historias de amor. As entradas para os concertos do mes de xullo poránse a venda o luns ás 12 do mediodía. As de agosto poderán adquirirse a partir do 3 de xullo. Todas estarán dispoñibles na web da Adega cun custo de 10 euros. Un ano máis, os beneficios destinaránse a diferentes asociacións sen ánimo de lucro da zona.